esa estrategia de cada vez estender máis pois, o que significa o turismo como ben e como parte da economía interesante que ao mellor en Valdeorras non estaba tan desenvolvida como noutras comarcas. Aquí hai un traballo moi importante, xa digo, do EDR, tamén do Xeodestino, co que colaboramos, e agora mesmo todo isto ten unha implicación que eu creo que é a meirande que houve na historia de Valdeorras. Non temos, por un lado, o desenvolvemento dun PSPD con 1,5 millón de euros, temos unha liña de axudas para o turismo, estamos tratando de eliminar os puntos negros que hai no Camiño de Santiago, tamén lle toca o Camiño de Inverno, e estamos facendo achegas que supoñen casi 2,8 millóns de euros de turismo de Galicia en Valdeorras. Todo isto xa está dando os seus froitos. Esta iniciativa pódese perfectamente unir ao SITEL, que é o Sistema de Calidade en Destino, que tamén presentamos, creo que o ano pasado no Bolo, e tamén é un xeito de implicar a poboación máis, quizás directamente implicada co turismo nos sistemas de calidade. Eu tamén asistín hai uns meses a unha presentación de uns microdestinos e de xente que ten distintos negocios que se poden vincular ao turismo, como persoas relacionadas coa xestión de produtos gastronómicos, que tamén fan achegas ao turismo en Valdeorras. Ahora mismo